unha banda con unha grandísima trayectoria, unha banda das máis galardoadas do noso país e que, por suposto, ten un gran futuro por diante que todos vostedes seguirán comprobando no día a día. Entón, non me queda nada máis que felicitalos a todos vostedes, pero moi especialmente a todos eles. Moitas gracias.